Por terceiro ano, o Concello de Cambados apostará polos obradoiros de emprego Cambados Emprendedor. Mediante estes talleres formaránse a 16 mozos que estarán divididos en 2 módulos. 8 deles cursarán o taller de montaxe e mantemento de sistemas microinformáticos. 8 dos que estades aquí ides a formar parte do módulo de montaxe e mantemento de sistemas microinformáticos e ides a levar a cabo unha serie de traballos que consistirán na mellora dos equipos e da seguridade en todas as aulas informáticas do Concello, a revisión dos equipos, a actualización de sistemas, reciclaxe de componentes e implantación de sistemas de eliminación de residuos. Os outros 8 formarán parte do módulo de dinamización cultural infantil e xuvenil. Formaredes parte do módulo de dinamización cultural infantil e xuvenil e participaredes, pois como xa é habitual noutros anos, na programación municipal de outono e de inverno. Así faredes pois promoción da actividade física, da vida saudable e da alimentación equilibrada. O obxectivo deste obradoiro é formar aos mozos desempregados e preparalos para o mundo laboral. O obxectivo principal é incrementar as vosas posibilidades de atopar emprego. A mellor ferramenta para mellorar a vosa empregabilidade é a formación. O obradoiro obedece a ese tipo de un instrumento que permite acadar esos obxectivos. O obradoiro cumpre 2 condicións. Por un lado, os mozos perciben unha retribución mentre se forman e por outra, o seu traballo beneficiará a veciñanza de Cambados. A gran novidade deste ano é que os participantes dos módulos cotizarán. Nos permite que todos os que ides a formar parte deste obradoiro ides a cotizar tamén pola prestación de desemprego e, por tanto, pois teredes tamén dereito a ese tipo de prestación. Así que creo que é unha novidade moi importante que se introduce este ano, moi importante para todos e todas vós. Mediante unha formación práctica e teórica, os participantes acabarán adquirindo un certificado de profesionalidade, un recoñecemento válido en calquera empresa.